vos, candidatura galega, queréis ser a voz tamén desas outras, desas nos outras, desas persoas que están expulsas, que están situadas nas marxes e pola forza. Nos queremos traelas á primeira liña da fronte para que combatan e para construirmos unha sociedade nova, unha sociedade xusta e tamén unha sociedade radicalmente democrática desde nós mesmas. Somos todos pequenos puzles que somos todos necesarios, porque sobre todo, diante da situación que vivimos, cremos na forza do noso povo e por iso estaremos alá onde están aquelas persoas, aqueles colectivos que defenderon sempre o interese do noso, da nosa clase e do noso povo. Nada de resignarnos a emigrar. Orgullosos de ter emigrado e emigradas, orgullosos do noso pasado, pero vamos a rachar a emigración porque o futuro o vamos a escribir desde nós mesmas e desde nós mesmos. Vou ser o deputado que efectivamente collerá a bandeira do orgullo, igual que Carme Adán acolleu xa no Parlamento galego. E serei un deputado que loitarei contra a invisibilidade. É un deputado e collerei igual que esa bandeira, outras moitas bandeiras, en defensa de igualdade de dereitos para todas as persoas. O exemplo de Castelao, das mocidades galeguistas, desa xeración nos, porque esta mocidade, a mocidade galega de hoxe, estamos chamados a ser a nova xeración nos. Porque hoxe, porque o 20 de decembro e porque sempre, venceremos nos. Temos que voltar a sair ás rúas e temos que mostrar con máis forza aínda que somos un pobo verdadeiramente digno. Labregos e labregas que estábamos pasando estes días por tempos difíciles, falábamos moitas veces de cales poden ser as solucións, de cales poden ser os motivos. Ya as solucións pasan porque creamos no noso país e na nosa xente. Compañeiras, compañeiros, é a nosa hora. É hora de que as persoas que somos reprimidas e roubadas polo goberno español deamos un paso adiante, porque queremos vivir e traballar na nosa terra sen que nos espolien. Porque só así, só con un nos candidatura galega forte, conseguiremos que a mocidade do noso país sexa tratada con respeito, con decencia e con dignidade. Moitísima forza e adiante. En Madrid, con esta candidatura de nos, temos que seguir loitando para que se elimine este monstro da nosa ría. Ence, fora da nosa ría para sempre. E con nos, candidatura galega. Nos presentámonos a unhas primarias abertas onde toda a cidadanía poido participar para decidir quen quería que fosen os candidatos ao Congreso e ao Senado. Porque ningunha moza teña que emigrar do noso país por loitar porque aquelas que tiveron que marchar da nosa terra poidan voltar canto antes. Con esa luz que nos negou tanta mentira que borrou a nosa historia, imos estando por aquí, levamos séculos aquí. Muchas gracias.